Na noite desta quinta feira, 28 de febreiro, o apresentador Tiago Leifert anunciou que o séptimo paredao do BBB 19 será un paredao falso. Na dinámica desta semana, quen vencer a proba do líder desta quinta feira gañará a inmunidade por dúas semanas seguidas. Ou seja, o líder desa semana ficará imune ao paredao por 15 días de confinamento. Esa é unha vantalleme tanto, nao é mesmo. Alén diso, a formasao de paredao deste domingo de carnaval, 3 de febreiro, vai ser un pouco diferente. No ritual de formasao de paredao, Tiago vai pedir para o líder da semana sortear un participante dentro de unha urna. O participante sorteado deberá indicar un brother para o paredao, mas só poderá indicar que me estiver sentado do seu lado, sella á esquerda, ou sella á direita. Como eles costumam sentar no sofá da sala ao lado dos colegas de confinamento con quen ten máis afinidade, un dilema moral pode surgir nese momento. Logo en seguida, o líder da semana vai facer o seu decreto e indicar alguén ao paredao, ben como vai acontecer na votasao da casa logo depois. Mas a verdade é que no paredao desa semana, o público na ouvi votar para eliminar e sin para inmunizar un participante. Así, todo o ritual de eliminasao seguirá normal até que na terza feira, 5 de febreiro, o suposto eliminado vai ser anunciado como tal, mas nao vai conseguir abrir a porta de saída de casa. Nese momento, Tiago Leifert vai anunciar que o paredao foi falso e que foi feito para inmunizar un participante, e nao eliminar.